E despois de charlar con Evaristo sobre a festa da Pisa da Castaña, se lembrades fai un par de semanas no programa especial que fixemos en da festa da Castaña do Caurel, charlábamos cun bo amigo e ademais adegueiro coñecido, como noso querido Pablo de Bodegas EDV. Pablo, como estás? Hola, bons días. De maravilla, de maravilla. Bueno, Todo en decía orden. que falábamos contigo fai 2 semanas porque xusto 2 días despois da festa arrancábades para Valencia. A min gustaríame máis, como sempre, falar de viño, pero é certo que tamén hai que falar das cousas que pasan polo mundo e nas que os viven de primeira persoa. Lembremos que arrancábades, anunciábamos no programa Comer e Falar na Festa da Castaña que ibades a arrancar con mínimo 2 trailers hacia Valencia para levar axuda. Bueno, contanos un pouco como foi a aventura, Pablo. Bueno, a aventura foi positiva no que é organizativo e na recolección e, bueno, moi positiva tamén nos pueblos de Valencia, non? Triste por ver como está todo, triste por ver a sociedade, pero moi productiva a nivel técnico. Entregouse a mercancía toda, levábamos 25.000 litros de auga que depositamos nun almacén noso, entre comillas, que nos deixaron para nós solos, donde aí os voluntarios todos os días están repartindo a xente que o necesita por todas as zonas afectadas da dana, e os outros 24.000 kilos de insumos que eran comida, pañales, todo ese tipo de cousas, repartímonos a pé de calle nos colexios habilitados para as doacións, onde a xente viña a recoller. Primeiro de todo, Pablo, que situación atopades ali? Porque, claro, nós temos o que vemos na televisión, non? E a verdade é que, dende logo, é devastador. Como foi a chegada ali? Que atopachedes ali cando chegáchedes? Nada é o que se ve na tele. Nada é o que se ve na tele é o que hai fora. Que atopamos? Pois mira, entramos por Utiel Requena, nada máis entrar sobre Utiel encontrámonos 3 ou 400 metros de vía de tren xa colgada no aire, sin nada de terra por debaixo, travesas e raíles, encontrámonos a autovía chea de porquería, todo arrasado, a zona de Utiel, os viñedos todos arrasados, o sea, os viñedos quedan os pés das cepas, nin ramas, nin espalderas, nin nada. E desde aí empezas a ver o desastre, tes zonas que non toca nada, e tes zonas que quedan totalmente arrasadas. Entonces chegas a entrada dos polígonos de, bueno, meteste a Ciasilla, meteste a Alfafar, a Aldai, calquera pueblo deses. Eso é un estado de guerra. O sea, cruzas a Valencia, meteste en Valencia, por exemplo, e cando sales de Valencia para aquí, para este lado, por onde está a zona afectada, que subes o puente do río Turia, por onde pasan os voluntarios, ti estás en Valencia, unha cidade dinámica como Madrid, unha cidade que non ten ningún problema, o sea, non eres capaz de distinguir que hai aí nada. Según te pos encima do puente do Turia, aquello parece Gaza. O sea, todo totalmente arrasado. Coches encima de outros, vallas desfeitas, calles asolagadas, calles cheas de porquería, rescatando xente fallecida dos coches, xente maior que non pode baixar das casas, xente nova que non pode baixar das casas. Un auténtico caos, un caos de circulación na entrada a eses sitios. Si é certo que había moito control policial, pero todo un desorden, o sea, non pasa quen ten que pasar, é un caos, tal cual Gaza. Claro, unha das cousas que eu estive vendo un pouco na información destes días, non? Era de que había un se chegaba con axuda a estas zonas afectadas, non sabía moi ben que facer ou onde levar, incluso, desgraciadamente, a picaresca española nese aspecto sigue estando incluso nos peores momentos, de xente incluso que se estaba aproveitando de toda esta situación para recoller mercancía e non saber moi ben onde iba. Claro, vos chegades ali xa afortunadamente creo que se tiñedes contacto con adegueiros dali da zona para coordinar un pouco, non? Pero a sensación era que ti chegabas ali con axuda non sabías moi ben onde tiñes que ir, non? Sí, bueno, nós íbamos moi ben organizados, a verdade é esa, non? Salimos, isto fíxose moi rápido, fíxose no puente pasado, en redes sociales anunciouse o viernes e o lunes cargamos, entonces a cousa a recolecta foi super rápida, pero sí, eu tiña moi claros os conceptos cos que quería ir. Unha, quería cumplir o que se lle dixo a xente, porque ao final nós non nos dedicamos a isto, nós chegamos aí a través do viño, de xente do viño, da asociación Proaba,
A xente prometeuse que a axuda lle íbamos a entregar directa, non iba a quedar en ningún sitio, porque é verdade que cando hai desastres dese tipo, pois sempre hai quen fai o agosto, non? Entonces, un pouquiño por lealtad a xente que donou, que cruzou Portugal para facer donacións, que aquí che decían, bueno, 25.000 kilos de mercancía non se xuntan ás carreiras en 2 días. Claro. Non. Entonces, eso foi todo donacións da zona da Ribeira Sacra. Dándolle voltas a como entrar, como non entrar, o primeiro que decidimos foi velar pola seguridade, polo cual falamos con dous amigos da Policía Nacional que están en Coruña, en Ferrol, colleron días libres, e alá se viñeron con nós. Entón, eso permitíanos dúas cousas. Unha cousa, ter seguridade a efectos de descargas, este tipo de cousas, e dúas, garantizarnos o acceso ás zonas cero. Claro. Porque, bueno, nas zonas cero todo o mundo ten que saber que aí está restringida a mobilidade só para o persoal autorizado. Onde estaba a xente que tiña problemas nas zonas cero. Entón, para lá nos marchamos con dous trailers, de diante vai o de Auga, José Manuel Rodríguez, das Nogais, e marchámonos hacia mediodía do lunes co outro camión, co outro trailer de alimentos desde aquí. Escaloneinos para non chegar cos dous seguidos, son quedouse o primeiro en Granja de Iniesta, o segundo en Villacastín. Nos chegamos o martes a primeira hora, entramos co que tiñamos en Granja de Iniesta por encima de Valencia e descargámoslo nunha nave. Ali non había moito problema, pero era unha zona onde se accedía rápido cos coches para poder coller a auga e despois meterlas ás zonas cero. Non podíamos facer eso coa alimentación. A alimentación tiñamos que intentar aproximar o máximo posible. Claro. Tivemos a sorte de que, bueno, non é sorte, a sorte non existe, ao final é unha suma de traballos que van aparecendo. Que no segundo tráiler ven un chofer, un conductor, Ricardo, de Maderas Paco Cacharolo, un home que estuvo 20 anos baixando a Valencia, conocía as calles, as carreteras, circunvalacións de Valencia todas, de feito, cando estamos metendo ali, a través da Guardia Civil e da Policía Local, ao final, que é quen o escolta, corrige a trayectoria a Policía Local, entrar pos polígonos e dicir, se a carretera está aberta, entramos por esta, que se entra efectivamente. O sea, iso é unha suerte, non é unha suerte. É levar un equipo moi bon de xente. Claro. Con esta lanzadera entramos aos primeiros polígonos, aí valoramos a situación con xente dali, aparecemos a xente de Proaba, xente que temos ali da Guardia Civil que estaban de días libres tamén, e valoramos onde entrar nos primeiros pueblos e nas primeiras necesidades. Abrimos o camión, empezamos a facer unhas primeiras cargas pequenas e marchámonos para entrar aos sitios das zonas cero. Aí nas rotondas todas estaba cortado, que a policía conseguimos desbloquear ese acceso e empezamos a meter a axuda humanitaria toda polos pueblos. Alfafar, Alai, bueno, toda Catarroja, Paiporta, todas esas zonas que estaban dañadas. E aí estuvemos durante 2 días. Centrámonos moito nun principio nas residencias da terceira edad porque dábamos moitísimos pañales. E claro, non son para deixalos por aí tirados, Claro. Había moi mala comunicación, por teléfono non era viable, tuvemos que ir ás residencias, falar con eles, e deixamos, pois, se non me equivoco, 6 residencias cheas de pañales hasta finales de diciembre, que era un dos motivos. Ahora mismo, pois é moi fácil decir, poden entrar ou non, pero naquel momento non se sabía o que iba a pasar, nin sabía, nin se non había ningún. E o resto de comida e de víveres fomoslo repartindo un pouco desa forma. Pablo, ti máis eu, cada un temos a nosa casa, non? E cando chegas ali e ves a xente cara a cara, a xente que se quedou sin nada, non? E ves as casas como están e imaginas ou poste na pel de que fose a túa casa, ten que ser horroroso eso, non? Horroroso non é o momento no que entregas. No momento no que entregas, normalmente acabas chorando porque cando a xente lle vas dando algo, sea o que sea, nos intentábamos levar comida non perecedera, auga, leite, aceite, algo que para aguantar uns días. A nosa intención era dar de comer para unha semana. Era dar de comer un alimento de 24, 48 horas para que despois xa as autoridades foran entrando como puideran. O problema desta é que, claro, entrégalo, miran xa a cara e dicen, pero gracias, de onde vides, de onde venís? De Galicia. A xente desmorónase. A xente sabe que Galicia está na outra punta do país e baixa esa lía por eles, non? Pero do resto de España pasaba o mismo. A lectura que saqueu desto non é eso que estás axudando. É cando te vas, quedaste pensando nesa persona maior, nesa persona nova, e dices, bueno, esta persona hai 8 días podía ter mellor salud que a miña, mellor economía que a miña, mellor familia que a miña e mellor vivienda que a miña. Ahora mismo choran porque alguén lles axude cun ben de primeira necesidade para comer.
Eso é a conclusión que saquei eu. As voltas que che dan a vida da noite pa mañá. Unha xente que non ten casa, que non ten coche, que non ten traballo, que se ten maiores ten moi complicado acceder ao sistema sanitario, que se ten menos non ten colexios, que se co tempo llevan preparar uns colexios noutro sitio non ten con que leválos. Eso é unha realidade social que ahora mismo non se está a falar. O sea, hai moitos fallecidos? Sí, por suposto. Eu aquí non son quen para decilo, pero ti ali falas e nadie se cree 200 fallecidos, vale? O sea, a cifra que se está falando ali son sobre 1000 personas fallecidas e desaparecidas. A cousa non é o que se ve, tampouco se atopou todo. O sea, que limparonse calles, pero a día de hoxe hai calles intransitables, hai barros sin levantar, hai un gran traballo dos corpos de emerxencias e do exército, pero cuidado, hai un traballo dos voluntarios, da xente nova, que ese é outro concepto que eu me trouxen grabado a fuego. Sempre dixen que a xente nova destas xeracións non valían para un futuro no que temos. Bueno, que nadie me veña a decir eso hoxe que viñen dali. A xente non ve o futuro e que futuro temos. O que pasa é que acomodámonos tanto que non deixamos que a vida os aprete un pouquiño para ter que ir a traballar. Xente de 15, 16, 17, 20 anos con unha pala, con unha sacha, limpando, sacando barro, casbaos cheas de vexigas, xente que nunca colleu unha ferramenta deste tipo. Pero é verdade que tampouco os obligaron a ir nin os pais, nin as nais, nin o sistema. Foron porque quixeron, dormían no coche, non tiñan nin que comer. E día tras día, aí estaban. Chegaban os camións, ofrecíanse voluntarios para todo, unha pasada. O sea, a lectura de todo isto é que o que pasou en Valencia sirve para decir que temos unha sociedade que está a un nivel brutal. O mellor non o sistema, segurísimo que non. Pero a sociedade, como moitas veces non, pois está a un nivel espectacular. Bueno, a política xa sabemos que non está á altura dos cidadáns desde fai... Bueno, digo sistema. O demais que se entenda como se queira. Sí, bueno, pero o sistema pode funcionar se quen manexa o sistema o manexa ben, non? Correcto. Entón, se non se manexa ben, entón quere dicir que os cidadáns están moi por riba dos políticos, afortunadamente. E, desgraciadamente, eles non están nin mínimamente á altura, en xeral. Entón, efectivamente. Pero non vou entrar agora na conversa política porque precisamente é algo que me aturde xa últimamente, non? Estades preparando, ou nós estamos facendo esta entrevista hoxe domingo, mañán ou pasado xa arrancades outra vez para lá, non? Como é o tema? Hoxe estamos paletizando xa a axuda que temos aquí no noso almacén e mañá quédanos recoller algo de algún que teñen guardado en algún concello, porque si é certo que agora están sabiendo moito en contacto con nós pola axuda directa que chega. O sea, vamos a ver, a situación da axuda ali é a seguinte: ti colocaste nos 5 ou 6 polígonos que hai, encontraste xente pola calle. É verdade que nos polígonos a partir das 6 da tarde non se pode estar porque xa hai coches con as luces apagadas que é da xente que se vai dedicar a roubar. Entón, todo o que quede fora, eso queda todo desvalijado. E pola calle, dos polígonos, encontraste xente rapaciños, rapazas novas, en canto chega un camión que vai despacio para descargar a axuda, porque ti cargas aquí, pero realmente non sabes a onde vas descargar ali. O sea, non hai un punto no que che digan, oye, tal empresa, pois descargar 2 camións de axuda humanitaria para Valencia. O camión marcha para Valencia e chega hasta Zonas Cero. Ali hai quen che dice, oye, mira, ayuda humanitaria para aquela nave roja ou para aquella nave gris. Ali chega o camión, descarga o camión, metes a carretilla para dentro, o camionero arranca e a persiana baixa e se acabou a película. Aí nesas naves non sabemos se descargou un camión, se descargaron 10, 5, 3, 9, non se sabe nada. Esa nave queda pechada. Entón, aí nadie vai a recoller a mercancía ni se contabiliza. Hai moitísima axuda aí. É verdade que hai unha nave, creo que é no polígono de Silla, que é da Policía Nacional, do sindicato da Policía Nacional, que nos levamos aí un paleo ou 2 para que poder abastecer. Esta nave está aberta e a xente chega aí andando e colle a mercancía que necesita. Sabes? Leite, todos os víveres que hai dentro. O resto das naves non vimos nada deso. É verdade que vimos descargar 2 camións na acera, encima do barro, e o día seguinte eso estaba todo desvalijado e todo tirado. Está claro que a xente dos pueblos, das casas, non vai aí porque non ten forma de salir. Non sei se me explico. Eso desvalíjase e queda todo. Esa é a situación que había. Mellorou. Lógicamente, se non mellorara, algo mal estábamos facendo. Pero, que vai pasar dentro dun mes? Que vai pasar? A xente está recibindo os ERTES e os despidos por teléfono, porque esa xente traballa nos polígonos que hai todos ao rededor, a gran maioría. Falamos dunha zona que igual afecta a 500 e pico mil ou 600.000 personas, non estamos falando. Decían, mas iso que é como Monforte?
Bueno, pois eso é pois, como Quiroga, como Ribas de Sil, como Caurel, como Incio, como Bóveda, como Monforte. O sea, é Claro. unha zona moi amplia, non? Moi amplia, con unha densidade de habitantes moi alta. Pablo, porque se nos está rematando o tempo, se che parece, nos poñemos de acordo para falar a semana que ven nesta segunda ida para contar un pouco o que hai por ali e tamén para que me digas canta xente de aquí tamén hai por ali, non? Pois Pablo, hai moitos galegos, por eso, Pablo, moitas gracias, de verdade, moitas gracias. Gracias a vos por darnos esta voz que é moi importante e decir, se me deixe durante un segundo, que o único que encontramos do pueblo valenciano é unha felicidade pola xente gallega que está ali, polas unidades de emerxencias que baixaron de Galicia que os teñen enamorados nas zonas que estiveron. E daste conta cando vas pola calle e che dicen coño, gallegos como los que nos están limpiando aquí. Entonces, é un orgullo de Galicia que este aí e que se nos queira como se nos quere e gracias tamén á divulgación que estades facendo nós de todo isto. Pois para eso estamos, compañeiro. Moitísimas gracias, Pablo. E nos pechamos o comer e falar de hoxe dende aquí, dende esta charla con Pablo de DV, lembrándoos a festa da Pisa da Castaña o día 7 de decembro, e que a semana que ven voltaremos a falar con Pablo para contar un poquinho máis o que está correndo ali. Por a nosa banda, un verdadeiro placer como sempre, así que a disfrutar do que queda de